O Señor sexa convosco. Lectura do Santo Evanxeo segundo Mateo. Naquel tempo díxolles Xesús aos seus discípulos esta parábola. O reino dos ceos parécese a un propietario que saíu pola mañán cedo a contratar xornaleiros para a súa viña. Axustou con eles o xornal dun denario e mandounos á súa viña. Saíu outra vez á media mañán e atopou outros sen traballo na praza, e díxolles: ide vós tamén á miña viña e dareivolo xusto. Eles foron. De novo saíu polo mediodía e pola tarde, facendo o mesmo, pero aínda volveu saír á tardiña e atopando outros parados na rúa díxolles: pero que facedes aquí todo o día sen traballar? Eles responderon: é que ninguén nos contratou. El díxolles entón: ide vós tamén á miña viña. Anoitecendo xa, díxolle o dono da viña ao administrador: chama os xornaleiros e págalle o xornal. Empézasme polos últimos e acabas polos primeiros. Chegan os da derradeira hora e dalles un denario a cada un. Cando chegaron os primeiros, coidaron que lles darían máis, pero tamén recibiron cada seu denario. Ao recibilo, murmuraban contra o propietario: eses, os derradeiros, traballaron unha hora só e trátalos igual que a nós, que aturamos o peso e a caloraza do día. Pero el replicoulle a un deles: amigo, non che fago ningunha injustiza. Non axustamos un denario? Pois colle o teu e vaite. E logo, se quero darlle o último igual que a ti, non teño dereito a facer o que quero co que é meu? Ou é que ti ves con mal ollo que eu sexa bo? Así, dese mesmo xeito, os últimos serán os primeiros. Palabra do Señor. Tedesme que axudar aquí a explicar unha cousa. Ponte así, ponte así. Están aquí armando un puzzle, saben por qué? Porque a min, cando o Señor crea o mundo, me parece que é como se dispuxese el unhas pezas para organizarnos entre todos. Cada un ten aí a súa función. Amigo, pero o ser humano, de repente, quere poñer aí unha peza donde non é. E xa lle din os encargados de facer as cousas do Señor: oiche, que iso non vai aí. Moi ben. Graciñas, chicos. Temos que ter eso en conta porque os planes do Señor a veces son distintos aos nosos plans. Dicíanolo a primeira lectura. E iso é moi importante. O Señor pódese buscar en calqueira momento. De feito, no Salmo acabamos de ver que a quen o invoca, o Señor facilítalle encontralo. Pero claro, nós temos que estar pendientes porque non en todos os momentos da nosa vida nos será igual de fácil atopalo. E o Señor, ademais, fainos ver como San Paulo escolle unha cousa que é de tolos. San Paulo di na lectura, dixe: a min é-me igual morrer ou vivir, con tal de que o noso Señor sexa predicado e sexa explicado. Como que morrer? Saben por qué? Porque el di: eu o que quero é estar co Señor. Se para eso teñome que ir xa ahora mismo, bendito sexa Deus. Pero, o mellor, o Señor o que quere é que a miña misión aínda continúe entre o xénero humano. Entonces, eu ofrézome para ser esa a miña misión. Isto é moi de disponibilidade. Faríanos falta a todos os cristiáns ter ese espírito de disponibilidade que ten San Paulo. E no Evanxelio, o Señor sae a buscarnos. O sea, Ele está saindo continuamente. Xa ven que hai varios horarios. Non di: aquí salo a primeira hora e xa non volvo a salir nunca máis. Así que espabilense os que queiran vir onde a min a traballar na viña. Non, non. O Señor en todo momento ofrece oportunidades. Pero claro, aparece eso que eu lle chamo envidia e envexa. Mesturo as dúas palabras porque eu envexa nunca lle oín os meus avós, pero temos que ter claro que é a mesma palabra. Que mala é? É tan mala como decir que non nos gusta o ben que atopamos en unha persona. Fastidianos, carai. Levamos algo aí dentro que se vemos a bendición en outra persona, eso non nos interesa. Preferimos a nosa. Como lles pasa aquí a estas personas que reciben a paga, e logo non estuve traballando todo o día, máis que se que chegou ao final, e o Señor volvenos á primeira lectura. A miña mentalidade, o meu plan, o meu puzzle é distinto aos vosos puzzles.
E logo, se eu quero ser bo, e chamar, e salvar no último momento, e darlle amor a porrillo a todos, non podo facelo. Fíxense senón nesa persoa que nos resulta tan entrañable, que está crucificada ao lado de Xesús, San Dimas, o bo ladrón, que o pobriño levou unha vida, pois como sabe Dios como levou esa vida, pero no último momento o Señor ofrece a oportunidade, zas, e agárrase a ela. Señor, por favor, ti eres inocente, pero lévame onde a ti cando esteas no teu reino. E o Señor di, concedido, porque tes un amor aí, chico, que non o vou deixar eu pasar esa oportunidade. E nós que lle temos rabia a esa persona. Mira, o ladrón, salvouse no último momento. Eu esforzándome aquí toda a vida, e patatín, e patatán. Din que a envidia e a envexa é un dos peores pecados porque non sacamos nada en limpio con ela. En outros pecados ainda se saca algún limpio, pero en este nin siquiera eso. É moi triste. É como esa persona que lle di, oye, chámanme envidioso e tal. Pois que lle dean morcillas. E logo para min non hai morcillas. Eso é absurdo completamente, que teñamos pena hasta deso. O Señor hoxe invítanos a cambiar o chip, a cambiar a mentalidade. Eu recórdome que me impresionaba moito aquel Monseñor Romero, que estaba lá na zona do Salvador. Entón, claro, el ali tiña moita xente que era terrorista, que asoballaba os máis pobres e non sei que, pero el sempre falaba de perdón e reconciliación, e dicíalles, e logo o Señor, se arrepinten e se convirten, non vai ter un lugar tamén para eles? E moita xente, no, por todo o mal que fixeron. Un momentiño, a oportunidade do Señor é bondadosísima. Sabedes por que moitas veces lle temos rabia ao Señor por eso? Porque non experimentamos en nós o perdón. Se nós fóramos conscientes da paciencia que ten o Señor, o perdón e a misericordia con cada un de nós, coas nosas faltas, que hai que ter moitísima paciencia, entón entenderíamos que lle dé as oportunidades que queira a quen queira, porque nos fan moita falta. O mellor nós aínda non saboreamos que fomos salvados, que estamos polos pelos da súa misericordia. O bo que hai en nós non é mérito ningún noso, dánolo el. Creo que hoxe é un bo día para agradecerlle un montón ao Señor e para deixar que sea bo, porque temos moita necesidade que Ele actúe coa súa bondade na nosa sociedade. Na Eucaristía ponnos no corazón esa forza para que a levemos onda aos demais.